Chega o momento de falar de fútbol e de os equipos que aquí en Culleredo son máis seguidos, con pois todas esas peñas que teñen, dende pois Culleredo a Peña San Miguel, que sigue o Madrid, que esta fin de semana pois empataba nun campo que parece se está poñendo difícil para os grandes, o Vallecas, o campo do Rayo Vallecano, os merengues esta fin de semana de azulón, diría eu, pois empataban sen goles nun campo que no que tampouco pois puido gañar o Barça. E o Deportivo en segunda gañaba ante un inocentísimo Cultural Leonesa por 3-0 nun partido bastante discreto, por non decir gris, dos branquiazuis na primeira parte, aínda que xa ian gañando 2-0, e no que, bueno, estuveron un pouquiño máis atinados na segunda parte, acabando por gañar por 3-0, pero tampouco deixando unha sensación de que foran un equipazo. Eso sí, o rival tamén axudou a que o resultado fora pois contundente. Ao final o Depor volve a falta de 2 partidos, o do Ceuta e o Almería, que se suspendeu por morte dun aficionado, e o de o Burgos Castellón, que se celebrará hoxe. A falta dese 2 resultados, o Depor neste momento lle recorta 3 puntos ao líder, o Racing, e está segundo en postos de ascenso directo. Imos falar a ver que opinan os nosos convidados, os nosos expertos. Imos tratar de analizar, falando de fútbol, pois como foron eses resultados e que significan. Falamos con Fernando Blanco. Que tal, Fernando? Moi bons días. Hola, bons días. E falamos con Fernando San Pedro. Que tal, Fernando? Moi bons días. Bons días, aquí estamos tamén. Bueno, en primeiro lugar, hai que falar un pouco do que foi a xornada, evidentemente. Se vos parece, empezamos, como facemos casi sempre, pois polo Depor, que gañou 3-0. A min o resultado non puiden ver o partido, vin os resúmenes despois, pero todas as crónicas falan de que o Depor tiña delante un rival que casi que se borrou, e aparte lle faltaba o que todo o mundo di que é o seu mellor xogador, que do Depor. Pola cláusula do medo non estaba Luis Chacón. O Depor gañou demasiado abultadamente, non fixo moito o Depor, ou isto que me din non é verdade. Fernando Blanco, comezamos por ti, que dis? Bueno, teño que decir que necesitaba o Depor xa esa vitoria na casa, que é onde se atravesan os equipos, e penso que nada mellor que viñera a Cultural. A verdad que é un xogo moi pobre, o mismo o técnico do Deportivo e o da Cultural coincidían de que se non pode xogar Chacón é o mellor xogador, tanto a nivel de xogo como balón parado e ten gol. Si a eso lle añadimos que eu decía que, bueno, como tiña varios xogadores do Depor, como era o caso de Quique Fornos e Bicho, tampouco xogou, o sea, o tema de Quique Fornos, Bicho xa deu aí ao final, que podía darle un pouco máis de picante por aquilo de reivindicar de que os habían votado do Deportivo prácticamente. Entón, creo que para min foi o equipo máis floxo que pasou hasta ahora por Riazor, ¿no? Ven un equipo moi endeble, non sabía moito ao que xogaba esta Cultural Leonesa, e lle facilitou moito o traballo ao Depor sin facer un gran esforzo. Pois bueno, 2 fallos garrafales a defensa da Cultu facilitaron moito o traballo para que Zaca volvese a marcar 2 goles e lle dese ainda unha asistencia a Soriano. Penso que pouco máis que decir deste partido, porque oxalá lle veñan moitos así como que lle den esas facilidades ao Deportivo para gañar. É dicir, que foi un resultado, poden ganar un visitante que ven de fora e dice, bueno, este Deportivo que tal é? Non se pode fiar do resultado esta fin de semana, non? No, penso que non, porque xa digo que foi co mínimo esforzo prácticamente. O sea, a prova é que xa na primeira parte para min quedou o partido sentenciado, porque se veía que a Culto non ofrecía mordiente. Con ese 2-0 ao descanso, pois bueno, lle facilitou moito a labor a Antón Hidalgo para despois poder retirar, que xa é un luxo, a Mella e
a Lleremai para telos para o próximo partido máis frescos que van a xogar a Córdoba. Eso, pues bueno, te permite o resultado e ver que che dá esa facilidade, porque bueno, tiñas no banquillo a Luismi e a Stoico, que foron dos xogadores que viñeron como referentes para fortes para poder ascender a primeira división. Entonces, bueno, o equipo tampouco se resinteu moito, a pesar de quitar como digo, a Lleremai e máis a Mella, pero, sin embargo, o equipo chegou xogando a seu ritmo e tampouco, para min, tampouco quixo apretar máis porque podía ser unha goleada e, sin embargo, o equipo se veu aí medio acobardado. Non se ve un equipo valiente e directo e que vaya a machacar ao contrario, non, siguen xogando moito hacia o porteiro, xogando atrás con Parreño e, sin embargo, pues bueno, non foi moi incisivo, se ve que con 3-0 lles pareceu suficiente. Me recordou moito o partido que xogaron onte o Barça contra o Depor femenino, que xa no descanso iban 8-0, entonces, pues bueno, lógicamente na segunda parte levantase o pé do acelerador, non queres facer máis daño. Pois o Deportivo lle pasou un pouco parecido, hai bon colegueo, un equipo próximo de cercanía que ten moita relación, que incluso lle cede xogadores e, bueno, con 3-0 lle pareceu suficiente, bueno, estuvo ben. Bueno, San Pedro, tú que dis? Pois sí, poucos partidos me temo que vai ter así de plácidos e sinxelos o Depor ao longo da tempada. A ver, eu tampouco vi o partido, de feito é curioso porque non vi o partido porque eu estaba en León, precisamente, estiven ao ladiño no Palacio de Congresos e Exposicións de León, que está casi ao lado do Estadio da Culto, do Estadio Reino de León, que, por certo, unha reformilla non lle viña nada mal, así por fora, polo menos, é un estadio bastante feo. O sinto polos amigos de León, pero, bueno, hai que darlle unha volta aí a ese estadio, Está todo moi xuntiño na cidade de León, pois a Plaza Maior, a Catedral, este Palacio de Congresos e Exposicións, o estadio, bueno, unha cidade que é un gusto tamén recorrela a pé, non? Pero xa falando do partido, pois polo resumen que poden ver, pois un equipo que quería ganar e outro que saiu a non querer perder, pero ao final pasa o inevitable. É o que decíades, que o Deportivo non quixo facer sangre, baixou o pé do acelerador cando de meterlle unha marcha ou de seguir, non, meterlle unha marcha máis, porque tamén se veía un Depor, xa digo, polo resumen, se veía pois bastante conservador, que non parecía que iba ganando 2-0, 3-0. Lle pasa como Madrid, que non queren facer sangre, por decirlo de alguna maneira. Prefiren descansar que non meter esa goleada pois como o Barcelona femenino, non? De ese 8-0 o descanso. Bueno, aí hai opinións para todos os gustos. Están os que prefiren levantar, baixar a marcha, a revolucións, para non humillar máis ao rival, e logo, por outra parte, os que pensan que hai que seguir dando todo igualmente, precisamente porque respetas ao rival. Bueno, aí cada comensal que elixa a súa opción favorita. Eu, se me preguntades, son da segunda. Se podes meter 15, non metas 14. É así. Pero, pois o Deportivo esta vez non o fixo. O Gallá volva a ter algún partido así plácido e tranquilo ao longo da tempada, pero me dá que se van contar cos dedos das mans, A mí tampouco me parece que vaya a ter moitos así, pero bueno, o certo é que... Pero volvedes a estar de segundos, posto de ascenso directo. Por ahora. En espera do que faga hoxe o Burgos. Se gana o Burgos, ocupará esa plaza, pero de momento aí está. E do que pase tamén co Ceuta Almería, que se suspendía, e isto é unha cosa que vos quería preguntar. A ver, o partido se suspendía porque faleceu, desgraciadamente, non un espectador. Que vos parece esa norma? Porque, decir, a mí opinión non é moi popular.
É que se é un tema de seguridade, como cando foi a traxedia aquela do Estadio Heysel hai moitos anos, Sí, claro. claro. Cando hai un problema de seguridade para o resto dos espectadores, pero cando é unha persoa que, bueno, asisten, desgraciadamente, pois falece, non me parece como unha causa para parar un partido, pero bueno, non sei que decides vos. A min tampouco, porque, a ver, por suposto que é unha desgracia, Con todo o respeto e todo o cariño, cuidado. Claro que sí, claro que sí, pode ser un familiar meu, pero entendo tamén que, neste caso, Ceuta Almería, bueno, non están moi lonxe geográficamente, pero ti imagínate que é un Depor Ceuta, xente de Ceuta que ven aquí, que se suspende o partido, pois, porque por mala sorte, pois fallece unha persoa, vale, ok, pero que o resto das 20.000 persoas, ou 10.000, ou 5, ou 30, que poida haber no campo non teñen a culpa. Non estamos falando dun problema de seguridade, como ti ben dís. Militares, pois é como se unha persoa falece na calle, ou nunha tenda, ou nun centro comercial, non se pecha o centro comercial. Pois isto é o mismo. Por que se suspende o partido? Xa sei que non é unha opinión moi popular, por respeto e todo eso, pero non me parece unha homenaxe a ese aficionado fallecido, ni moitísimo menos. Eu, se son familiar dese fallecido, pois, vamos, é que prefiro que non se suspenda o partido. Non, porque lle están dando bombo, ademais, e despertando tanta admiración como non odio, pero sí rabia e frustración, porque imagínate, ti fas 1000 kilómetros para ver o partido, a causa de que morreu esa persoa que ti non coñeces de nada, ti non ves o partido, perdes os cartos e sales frustrado, non? Pois desde ese punto de vista eu creo que non se debería suspender o partido en ningún caso. Fernando Blanco, ti que opinas? Sí, bueno, son da mesma opinión, no sentido de que o que pasa é que, bueno, son as normas que han cambiado a nivel de a Liga de Fútbol Profesional que van modificando. A veces hai xente que pensa e quere cambiar cousas que cree que están mal e para mí que o mellor pois están ben, en lugar de melloralas empeoran, porque pasa como o tema tamén de que antes non se paraba si dous xogadores levan un golpe na cabeza e paran o partido, que, bueno, a veces é normal polo riesgo que pode ocurrir, pero depois se balón a terra, ainda que mellor seja favorecido o equipo contrario. Pero, igual que fixeron o tema das más nos penaltis, por falar de modificacións, de que ahora se pitan como penalti que lle pitaron ao Barça contra o Celta, que se gira... sin embargo lle pitan o penalti a Alonso en este caso moi discutible, sí. En este caso estamos falando, pois é igual, é unha modificación que fixeron que xa non é que bueno, en este caso xa é unha cousa grave que falleceu, pero que se en lugar de fallecer está ferido ou suben os asistentes de Cruz Roja, o xogo se para igual, e hasta que se recupere ou hasta que o trasladen está o xogo parado. Entonces, bueno, son cousas que ahora pois nos toca de vivir e son os tempos que hai e ahora pois hai que acatarlo. Non creo que esa norma ahora a vayan a modificar, pero sí que é un perjuicio tremendo para os equipos o volver a buscar unha fecha, volver a xogar esos minutos, porque, bueno, outra cosa distinta mellor, non porque teña máis importancia o falecimento, sino porque digo que si fora un directivo que está no palco de calqueira dos equipos, pues bueno, que pode perxudicar ao mismo equipo, pues como cando falleceu o médico do Barça así de repente cando iban a xogar, pues bueno, eso repercute na plantilla anímicamente, pero en estes casos eu penso que vamos, a norma van a ter que variala polo perjuicio que ocasiona, ¿no? Que insistimos, lo decimos con todo cariño y todo respeto. Cariño, que desgraciadamente vai a ocurrir, porque ocurre toda a vida, ocurre a xente que incluso emocionalmente non pode con eso, ou que lle mete un gol a seu equipo, que non está ben a mellor de tema
cardíaco, corazón, bueno, que vai a ocurrir e todo eso é un perjuicio tremendo, tal como está ademais a Liga de cargada de partidos que non teñen fechas nin para a Copa. Exactamente. Bueno, feito esta salvedade, ¿no? Pero que sí me gustaba tocalo a ver pulsar a vosa opinión, pero bueno, en este momento a norma é así e eso determina que a parte do Burgos Castellón desta noite pues ahora queda tamén esperar que pasa co resultado final dese Ceuta Almería, que por certo acababa de empatar o Almería, pero o Celta iba gañando. En este momento, tal como están as cousas, pois os dous están empatados e o Almería quedaría por baixo do Depor na clasificación. Pero temos que falar tamén de a outra cara da moeda. Esta fin de semana o Madrid non pasaba do empate en Vallecas, un campo que tamén se atragantara no seu momento ao Barça, que ten este Rayo Vallecano este ano que polo de agora, bueno, pois está aí na cresta da ola. O pasado xoves en competicións europeas gañaba en extremis ao polaco Lech Poznan despois de esas polémicas ese polémico podcast, non, que fixo o utillero do equipo polaco criticando as instalacións e os vestuarios, que por certo necesitan un repasiño, non? Bueno, que vos parece o tropezo do Madrid? Empezamos polo madridista, por exemplo. Sí, mellor. Bueno, pois seguimos coa tónica das últimas semanas, se recordades, xa dende o partido do Barça que se ganou, pero as sensacións, polo menos para min, non foron boas, pois isto vai de mal en peor. Agora esta semana o Liverpool e o Rayo Vallecano, dous equipos que son a noite e o día. Ollo que o Rayo Vallecano parece, polo visto onte, un equipo estupendo, non? Aparte é un equipo que eu lle teño cariño, pero que sobre todo que xoga e deixa xogar. Non é o típico que mete 9 defensas. Non é o Getafe. Non, por exemplo, falando en plata, efectivamente. Que ten o Rayo? Bueno, pois ten un bo equipo, simplemente, que moi traballado, con xogadores que dan o 200%, pois unha maravilla ver a xente como Mendy, Ratio, Pedro Díaz ata que se lesionou, bueno, unha maravilla. E si Palazón, non me digas, Bueno, é que ese tiña que estar na selección xa, co meu gusto, pero bueno, todos temos un seleccionador dentro. Vale. Pero o Madrid, pois, é un alma en pena, a ver, é que non me cabe na cabeza que tendo a Bellingham, Mbappé, Vinicius, 3 dos 10 mellores xogadores do mundo actualmente, considerados por calquer aficionado e profesional polo mundo adiante, e que non sexas capaz de marcar un gol en 2 partidos, a un Liverpool que viña de medio deprimido, pero nada, non é problema, nós animamos a quen faga falta. Para eso está o Madrid tamén, para animar os rivais, home. Vale que sí, Vallecas non é un campo fácil, o tópico de que é un campo pequeno, mira, é que o sinto, pero non me vale. Eso me vale, pois, para un equipo pequeno, pero un equipo grande ten que saber adaptarse a todas as circunstancias. Non sei, eu cada día que pasa estou, aparte, evidentemente, máis da metade da culpa a teñen os xogadores porque son os que xogan. Vale, ok. Que porcentaxe de cabe atribuir de culpa ao adestrador? Pois, neste caso, eu, si me preguntan a min, Xabi Alonso non, o volvo a decir, que mo confirma semana tras semana, seguramente na Real Sociedade faría un papelón, faría o mismo co Leverkusen, convertir un equipo en decadencia en un equipo grande, devolverlo a Europa, bueno, ganar a Liga, por que non? Pero non está preparado para xestionar un equipo grande como pode ser o Madrid, non? Un City ou un PSG. Non o vexo. E o está demostrando semana tras semana, inventando cousas que non sei, que non teñen sentido, insistindo en xogadores que xa non están coa mente posta neste equipo, como é Rodrigo, poñendo a Camavinga de extremo dereito, xa foi lateral, xa foi medio centro, xa foi stopper, e ata creo que delanteiro centro un día. Lle falta xogar de porteiro a Camavinga. Bueno, a ver, un pouco cousas que non teñen moito sentido. Non sei se é por chulería,
por demostrar que quere innovar, que ele é máis que ninguén, ou simplemente porque non dá pa máis. Non o sei, pero espero, se por min fora non comía o turrón, veremos a ver como volven dentro de 15 días, pero claro, tamén se te plantexa quen pode entregar ao Madrid. Pois mira, neste caso, si se dá a situación e hai que tomar medidas drásticas e de urxencia, a solución antes na casa, xente con carácter, Arbeloa. Pois outra cousa non terá, pero carácter ten. Pero Xabi Alonso non, é demasiado bo tío, e ten o defecto dos mediocentros, que logo se fan entrenadores, pois como Xavi Hernández tamén, creo que xa o dixen por aquí tamén, que abusan demasiado do toque, e no fútbol de hoxe o toque que tanto implantou Guardiola ten continuadores, non? Pois como Arteta no Arsenal, aínda que potenciándose a xogadas a balón parado, cousa que me parece estupenda. O Madrid creo que eso non o contempla, o de practicar a balón parado. Deben ser todos moi bons, Buah! Pois bueno, é a situación que sí, mirando obxectivamente, dis, home, pero o Madrid vai primeiro na Liga, só perdeu un partido, empatou outro, en Europa tamén vai francamente ben, perdeu un partido que é lógico perder contra o Liverpool, sí, todo eso é moi bonito, pero é que as sensacións, e nunca me pasara, nin nos peores tempos de Mourinho, nunca, eu de verdade, dende que teño memoria, non vin a un Madrid xogar tan aburrido como agora. Nin siquiera co inútil de Benítez, porque é un inútil, xa era no Valencia, por moitas ligas e moitas Champions que ganara. Señor mío, si eso é un entrenador, eso como filósofo, mira, o compro, pero como entrenador de fútbol non, No. Así que pois eso, de verdade que o digo, nunca me aburrín tanto como agora vendo o Madrid. Igual é que me vou facendo maior e máis exixente, non o sei. Creo que non. Pero é que isto é moi aburrido, independentemente de que ganes ou perdas, E mira que eu son resultadista to the max, pero... Entón non te queixarás. No, xa digo, nese aspecto non me queixo. Me queixo de que... A ver, en 2 partidos non eres capaz de meter un gol. Nin o Rayo Vallecano, nin o Liverpool. Que estamos de broma. Bueno, a ver que opina o técnico, entón. Blanco, tú que dis? Que escoitando a Fernando non sabía se estaba falando do Real Madrid ou do Oviedo que o pecha cancelas, porque o Madrid vai de líder, é o primer partido que empata, sigue aí na cabeza, non perdeu só un partido, e a verdade é que xa quere botar ao adestrador, non entendo moi ben. Sei que lle gusta moito o Madrid e Forofo, pero lle pode a camiseta, non pode ser. Ti como técnico, Fernando, ves tanto problema no Madrid? No, sí que é verdad que non xogou como se esperaba, ben tamén que un varapalo o tema do Liverpool, como el comenta, e logo sí que é verdad que vas a un campo como o Rayo, que ten unhas condicións a nivel xa de interioridade, de logística, de que igual non teñen calefacción, lle poñen unha toalla de cada color polo vídeo que puxo o técnico anterior, sí. Entonces, claro, lles falta a Colonia e lles faltou moito aí ao Madrid, pero despois, falando futbolísticamente, hai que ter en conta tamén que tú un gran partidazo meta a batalla, atallou moitos tiros, e logo eu o conservo, digamos, futbolísticamente para min, cando o Madrid se atasca, que quizás ahora mismo non teña o banquillo que é deseado para un equipo destes que incluso lucha pola Liga e pola Champions, ¿no? Cando ti metes a Ceballos por Brahim ou queres facer unha sustitución e queres retirar a Camavinga, pois bueno, metes a Rodri, o único que pode ser quizá algo superior pode ser Militao, pero despois, claro, sale Tren por Valverde, o equipo tamén, para min, baixa moito. O Madrid atacou, pero si se cerran ben a Vinicius, unha afición do Rayo que está aí apretando, máis que nada meténdose tamén con el para provocarle, para, como sempre, saben con que se teñen que meter, entón non están centrados no partido, e se Vinicius e Mbappé non carburan, está claro que o Madrid pois se atasca. O francés onte non estivo prácticamente. Pois ten
Claro, no, decía eu de que a mí non me acaba de gustar. Cando vexo a Valverde de lateral dereito sempre me acordo de Mella. Velo aí non me acaba de convencer, entonces sei que pode dar moito máis en el seu posto natural e velo aí, pois a verdade é que eso, pois bueno, si a eso lle añadimos o tema do Rayo, que está xogando moi ben, está plantexando moi ben, e ayer o decía tamén nos comentarios Paco Gémez, que xogaran un partido, estaba facendo os comentarios en Dazón, que xogaran un gran partido, o propio adestrador do Rayo, a motivación extra de gañar ao Madrid e a rivalidade, pois bueno, a verdad que eles se sale un partido redondo con gran porteiro e o Madrid estuvo aí atascado e non foi capaz de en 90 minutos ser capaz de marcar un gol. O Rayo tuvo menos oportunidades, pero foron máis claras. Sí. Vamos, para mí mereceu ganar o Rayo, pero non un 0, 2-0 ou 3-0 tranquilamente, porque estuvo moi claras. O Madrid clara, podemos poñerlle dúas. Xa non quero entrar nesa mini polémica absurda dos agarróns dentro da área, que ou son todos ou non é ningún. Así que sí, que houve dos que se poden pitar, pues claro que sí, pero que normalmente non se pitan. Quería comentarle en relación a lo que comentaba antes de que baixa moito cando o Madrid bota a man do banquillo, a diferencia que falamos tantas semanas aquí en Radio Culleredo de que ven o desgaste, en este caso que o Rayo tamén tuvo que xogar, e sin embargo é unha cosa que me sorprendeu moito, que o Rayo con respecto ao partido anterior que xogou, que falábamos do vídeo, contra o Dead Poznan, sí, non pasaron ni 72 horas. No, e aparte é que fixo 7 cambios para enfrentarse ao Real Madrid, e sin embargo o Real Madrid para enfrentarse ao Rayo fixo 2. Entonces ese desgaste tamén se nota a xente máis fresca, e sin embargo non se notou a diferencia de xogo. Por eso digo que non sei, é un Madrid que non sei se que ainda non acabou de encontrarse a si mesmo, ou que non sei se ten problemas máis existenciais, ou que lle pasa, pero que non é normal. A ver, como non era normal tampouco que o Liverpool perdera 4 partidos seguidos. Bueno, que volveu a perder. Non volveu a perder esta fin de semana, creo que sí, con o City, non? Sí, pero bueno, perdeu un partido que tamén é lógico tanto perdelo como ganalo. Perder co Guardiola, ¿no? Igual xa non. Sí, co City de Guardiola, sí. Sí, perder 3-0 igual xa non é tan lógico, pero bueno, son as cousas que pasan. Se todo fora previsible, pois sería moito máis aburrido tamén. Bueno, pues... o que ten que facer agora é gañar o Madrid, xoga fora contra o Elche, quizás vaya a ter máis problemas o Barça, o mellor, ainda que non atraveso o mellor momento o Atleti Bilbao, pero creo que é máis rival o Atleti Bilbao que o Elche ahora mismo. Entonces, bueno, en teoría sí, pero o Barça volve a depender de si mesmo. Ahora, ainda que era moitísima liga, non? Pero o Barça volve a depender de si mesmo. E o Madrid tamén, Madrid tamén, claro. Pero bueno. De todas formas, non estaría nada mal que a xornada 13, que é a seguinte, que perder o Madrid e ganar o Barça, así xa están empatados a 31, e así se igualaba con se espabilan un pouco, Sí, en ese aspecto non lles viña nada mal, a verdade, pero mira, si perde o Madrid, que perde tamén o Barça, Pero non igualan. Bueno, a ver se non fagades risas, porque despois ven o Atleti Madrid polo medio, os pasa os dous e temos un problema, Eso tamén pode ser certo. Bueno, que os demás tamén xogan. O Gallá fora outro equipo que non fora ningún destes tres, nin Madrid, nin Barça, nin Atlético, que ganara a Liga. Bueno, o Gallá algún ano destes se dera ben. O ano que ven co Depor en primeira, home. Veña. O Gallá, o último destes tres que non ganou a Liga, pois foi o Valencia de Benítez, se non me equivoco. O sea, xa que fai 20 anos deso. Bueno, pues a ver se o ano que ven pasa eso co Depor en primeira. Fernando Sampedro, Fernando Blanco, gracias como sempre por estar falando de fútbol a estas horas os luns en Radio Culleredo. A semana que ven, máis se falamos tamén, criticamos un pouco a selección española tamén. Tamén, veño. Parece moi ben. Unha aperta aos dous, gracias. Unha aperta aos dous tamén. Hasta logo.